O acordo bilateral entre España e Portugal foi o punto máis importante do día dentro desta sesión extraordinaria do Consello Local de Pesca. Segundo apuntou o alcalde Manuel Ruiz, todos coinciden en que flotas españolas e portuguesas deben ter as mesmas condicións á hora de faenar. Esta postura é coincidente coa que os grupos políticos, por unanimidade, presentaron no Parlamento de Galicia e tamén cas propostas do Consello Galego de Pesca. Quer decir que as condicións que a flota de Portugal poda faenar nas nosas aguas teñen que ser as mesmas que se lle impón a nosa flota, aos nosos armadores, aos nosos barcos, e que, polo tanto, é basicamente pois que se lle proíba faenar no que son a estas frotas ou non se lle permita, o que non se lle permite ás nosas, que é faenar nos fines de semana ou faenar cando unha especie ou unha zona pois este en veda, non? Aproveitando a ocasión, baralláronse novas utilidades para o edificio da Lonxa de Ribeira, unha vez que empece a funcionar a nova. O espazo é demandado por colectivos diferentes, co fin de darlle uso como nave para usuarios e por outra para redeiros. O que quedamos foi de facer un estudio de si precisamente este espacio podería paliar ou solucionar estas dúas carencias, non? Tratáronse outras cuestións, como as deficiencias e arranxos que se debían levar a cabo no porto. O máis urxente debería estar solucionado hai tempo, segundo as palabras do alcalde. Comunicaron que unha gasolineira que está nas inmediacións portuarias comprometeuse a servir gasolina subvencionada e leva tempos en facelo incumprindo este acordo. Si o fai, non obstante, noutros portos máis pequenos, e Manuel Ruiz quere arranxar isto de inmediato. Non sabemos que está a ocurrir con algunha das concesionarias que teñen pois a posibilidade de suministrar gasóleo e gasolina ás embarcacións e que por outra parte teñen a posibilidade de que sea precisamente subvencionado o uso desas gasolinas e que non se leva a cabo pois neste caso os acordos ou ben as promesas que se nos fixeran en canto a que en estes momentos xa debía estar solucionado por parte de algún concesionario a posibilidade de que a nosa flota máis importante poda ter esa gasolina subvencionada e, sin embargo, vemos como outros puertos, como moitas menos flota, pois sí que lle está sendo rentable a estas concesionarias. Por lo tanto, vamos a facer un último intento con esta gasolinera portuaria e senón vamos a ampliar pois a posibilidade de que esa gasolina subvencionada pois se dé a través de calquer outro concesionario do porto e que se leve a cabo. A posibilidade de que os barcos dispoñan de luz e auga sen estar prendidos foi outra das melloras que se propuxeron para a área portuaria. O alcalde avanzou ademais que ten solicitada unha reunión con responsables de pesca en Madrid para tratar a problemática dos motores fora borda. Para darlle a conocer o que nos pensamos que son as características diferenciales destas embarcacións, entre outras, pois que si son fora borda son precisamente nas aguas nas que se moven e que ademais este tipo de embarcacións o seu motor non ten que ver cun esforzo pesqueiro, é simplemente un motor que o que se fai é para o seu traslado, para o traslado da embarcación. O feito de que sea maior potencia non influye no esforzo pesqueiro como podía ser o que ten outras artes, como arrastre ou como cerco ou calquer outra, senón que basicamente son motores que se utilizan polo lugar onde se traballa e polo traslado ao mismo, non? Nesa reunión estarían presentes os dous patróns maiores de Ribeira. Que o proceso electoral se está a desenvolver con normalidade e a versión que dan dende a Consellería sobre os días previos aos comicios nas confrarías galegas. O proceso electoral se está desenvolvendo con absoluta normalidade. Temos que entender que é un proceso complicado, porque temos 63 cofradías e é a primeira vez que se convocan as eleccións o mismo día en todas as confrarías. Así, a conselleira fixo unha referencia velada aos problemas que se están a rexistrar nalgúns pósitos, como é o caso do de Cabo de Cruz, en Boiro. Quintana non quixo sinalar a ninguén, pero pediu responsabilidade. Eu espero, como digo,
que os socios das cofrarías acerten na decisión dos órganos de representación que elixen, porque eles son os que van a tentar loitar por o futuro deste sector e defendendo os intereses, evitando eses enfrontamentos que pode haber entre os diferentes subsectores en cada unha das confrarías. Por iso que o que pido é a máxima participación neste proceso, con responsabilidade. Tamén falou do caso de Noia. Ali un sector dos socios están a pedir a suspensión das eleccións, unha decisión que, segundo Quintana, non compete á Consellería. Hai cousas que non dependen de min, eu non me meto nos procesos administrativos, a Xunta Electoral estudia todos os recursos que se presentan en cada unha das cofrarías e é a Xunta Electoral formada por técnicos os que deciden se dan os pasos ou non para suspender unhas eleccións. As eleccións nas confrarías celebraránse o vindeiro 28 de xuño. Un buque embarranca ao recalar no porto de Vilagarcía e derrama preto de 500 toneladas de combustible pesado no mar. Este é o suposto co que se traballou esta mañá no simulacro na ría de Arousa. Aquí se están desarrollando todas las operaciones marítimas, está Salvamento Marítimo, está la Agencia Europea de Seguridad Marítima, pero hay una mancha que se dirige en esta dirección, en dirección nordeste. La Xunta valora el suceso, lo que está ocurriendo, declara la situación 2 de emergencia, que es digamos que es una contaminación de nivel medio, y requiere del Ministerio una aportación de medios. A partir de aí comeza o despregue. Mentres a Sociedade de Salvamento e Seguridade Marítima, a Axencia Europea de Seguridade Marítima e o Servizo de Gardacostas de Galicia traballan para controlar a mancha principal no mar, Xunta, Ministerio de Medio Ambiente e Concello de Vilagarcía fan o propio na costa, intentando desviar o combustible cara á praia de Compostela. Y entonces se trata de contener la mancha, de organizar esta zona de aquí como una zona de sacrificio, traer todo el hidrocarburo al mismo sitio para que podamos recogerlo, intentando proteger también, aparte de la isla de Cortegada, toda esta zona de aquí que es muy rica en valores naturales, en concreto en el recurso de las almejas de Carrillo y de Vilagarcía. Ali iniciase a recollida e o depósito para o seu posterior transporte. Para a simulación empregouse cortiza de árbore na área e mandarinas e flocos de millo no mar, elementos que asemellan o seu comportamento ao do combustible e suficientes para pôr a traballar aos medios. No se trata ahora de luchar contra el riesgo de vertido, lo tratamos de minimizar por otras vías, pero para el caso, el peor de los escenarios, que ese vertido se produzca, comprobar que estamos preparados para dar la mejor respuesta. Nun caso dun suposto accidente real, pois estén todos os dispositivos o suficientemente entrenados para dar resposta o máis rapidamente posible. No dispositivo desta mañá participaron preto de 100 persoas dependentes das distintas administracións. Polietileno de alta densidade e aluminio naval. Estes dous materiais son o segredo desta batea experimental que a empresa Extrumar ten en probas en augas de Cabo de Cruz, Boiro. Neles residen as principais vantaxes desta infraestructura pensada para facilitar o traballo das xentes do mar, garantir a súa seguridade e, sobre todo, protexer a viabilidade dos seus cultivos. O polietileno dota a plataforma dunha certa flexibilidade que a fai máis resistente aos posibles danos que poida provocar o mar virulento, especialmente en fortes temporais de inverno. Metemos xa as pruebas a resistencia para as torsións, para as roturas, todo o que se lle pudo facer con 30 toneladas encima, pois agora estamos vendo o resultado que é positivo porque a súa estrutura en sí entrelazada é algo que forma parte da patente, todo o conxunto. O aluminio aportalle durabilidade e resistencia á erosión da auga salgada, materiais, ademais, non contaminantes e reciclables. Ti podes estar nunha plataforma destas, bailotear o que sea a batea con oleajes fuertes, pois estás tan seguro como cando estás nun barco que hai moito oleaje. Este prototipo experimental patentado pola filial do Grupo Quintá ten unhas medidas de 169 metros cadrados e capacidade para soportar ata 20 toneladas de carga, aínda que existe a posibilidade de construílas en 500 metros cadrados, que é a medida habitual das bateas. A parte das vantaxes que supón a súa resistencia fronte aos envites do mar, unha das principais novas que ofrece aos produtores é a posibilidade de mergullarse ata 4 metros de profundidade, minimizando os desprendementos de moluscos que tanto preocupan o sector. A batea Extrumar 2 é apta para o cultivo de mexillón, ostra, vieira, orella de mar, ameixa, polvo e incluso peixes.
Sí, pode pasar, é máis, non é somergilio para que pasen os barcos a navegación por encima, senón ten outras ventaxas de que as especies todas marinas podense cultivar, desde algas marinas, estou falando de especies todas, tanto moluscos como peixes, como cultivar as ostras ou as algas. Todo que se vai e se sube ao mar, alá ao fondo onde teña que estar, según os biólogos, en gorde de pulpo, porque ten que estar arriba, as ostras teñen que subir arriba, van arriba na superficie para que coller uns parásitos e todo eso, pois, e máis podese levar aguas boas, porque hai algúns sitios que pode vir unha contaminación do mar ou de unha peste mismo delas, entonces teñen que despasar, estás paseando por os pasillos, estás vendo todas as ostras, colocándoas en bandexas como temos, en estanterías, como hai que poñelas un pouco protegidas dos depredadores, todos os 4 ou 5 días podese subir xa, non é como o cultivo de Francia, outros que todos están moi tradicionalmente cosechando as ostras, e de que a ostra está perdendo o mercado, está perdendo un produto tan exquisito, tan demandado. En superficie conta con pasarelas antideslizantes e barandas que permiten o uso de arnés para que os bateiros poidan traballar máis seguros en condicións adversas. Dispón tamén de sinalización luminosa para facer máis visible a súa posición e está habilitada para poder ser manexada dende terra ou mar mediante unha aplicación para móvil ou tablet ou a través das redes de telefonía 3G e 4G. O Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral, dependente da Consellería de Traballo e Benestar, presentou en Ribeira unha guía de prevención de danos musculoesqueléticos para as traballadoras do mar. Para difundila contarase coa colaboración da Asociación Mar Seguro Galicia e as propias confrarías. A encargada de dar a coñecer esta nova ferramenta de traballo foi a propia Conselleira de Traballo e Benestar, Beatriz Mato. Na súa intervención sinalou que a nova guía virá a apoiar e facilitar a formación e a prevención neste tipo de trastornos, que poden estar provocados, entre outros aspectos, por sobreesforzos ou malas posturas durante as duras xornadas de traballo de mariscadoras e redeiras. Os trastornos musculoesqueléticos que poden estar provocados por sobreesforzos, por posturas forzadas, por repetición de movimientos, entre outras causas, evidentemente supoñen un risco máis frecuente para as mariscadoras e para as redeiras. E esta guía, que é un libro e que tamén leva consigo un DVD, apoia e facilita a formación e a prevención neste tipo de situacións. A premisa fundamental desta guía é que a inmensa maioría dos accidentes e enfermidades profesionais pois poden ser evitables e, polo tanto, pretendemos con esa guía facelos evitables. E para difundilas, imos contar unha vez máis ca inestimable colaboración da Asociación de Mar Seguro e mesmo tamén ca inestimable colaboración das confrarías, ademais de que, evidentemente, tamén estará disponible esta guía na página web do ISGA. Conformades un oficio por mí moi querido, pola Xunta de Galicia no seu conxunto moi querido, pero que sobre todo é un oficio que constata unha riqueza propia da nosa terra que sempre debemos poñer en valor aqueles que temos a responsabilidade de gobernar. Non en van son só, por eso digo só, e o digo con ironía, 4.000 as persoas que a día de hoxe teñen permiso de marisqueo a pé na nosa comunidade e ao rededor de 85% desas 4.000 persoas son mulleres. Polo tanto, é unha obriga para a Administración estar ao voso lado. E, en este caso, tratando de facer un traballo pois que, como xa todos coñecedes, conleva riscos para a saúde que dende as nosas institucións, tanto dende as confrarías, dende a Asociación Mar Seguro como dende a Xunta de Galicia, temos que traballar para evitalos. É por iso que a Consellería de Traballo temos feito cas mariscadoras e cas redeiras de elas un colectivo prioritario de actuación en toda esta materia de prevención de riscos laborais. O obxectivo non é outro que axudarvos a integrar a prevención no día a día mediante prácticas que entendemos que son sinxelas e que, además, desterran hábitos que poden ser nocivos. Pequenas e fáciles melloras que van derivar nun aumento do voso benestar e tamén da vosa familia e, polo tanto,
manto do conxunto da nosa sociedade, porque a saúde e a seguridade empeza sempre por un mesmo, empeza sempre polos mesmos traballadores. E para conseguir os resultados que todos desexamos neste campo é imprescindible, polo tanto, contar ca vosa implicación e co voso compromiso, algo que, de alguna maneira, ao longo destos anos, dende que estamos no goberno, dende xa o ano 2009, estamos comprobando porque participastedes activamente a través do Instituto do ISGA, donde se fixeron distintos programas en colaboración ca xente do mundo do mar. E aquí, xa que teño a oportunidade, gustaríame recordar todos estes programas que fixemos e desenvolvimos dende xa o ano 2009 vencellado o mundo do mar. En concreto, primeiro de todo, foi un análise de riscos e recoñecementos médicos que se fixo no ano 2010 a preto de 1000 persoas destes colectivos. O segundo foi un estudio epidemiolóxico que fixemos no ano 2011 co obxectivo de coñecer cales eran as causas das enfermidades relacionadas co traballo neste sector e así como o modo máis aceitado e eficiente, evidentemente, de previlas. Realizamos este estudio, evidentemente non o poderíamos facer solos, ca Federación Galega de Confrarías, a quen lle agradezo a súa colaboración e mesmo tamén as 3 federacións provinciais e a Asociación Mar Seguro. Tamén fixemos unha guía de boas prácticas que, de feito, a presentamos en Cedeira no ano 2012, unha guía de boas prácticas no marisqueo a pé, un manual práctico de todas as pautas básicas para o traballo diario. Así como o estudio, se cabe, era un traballo técnico e especializado, a guía é unha ferramenta máis práctica, máis para o día a día, con consellos útiles e sinxelos para garantir a saúde e o benestar das mariscadoras. Beatriz Mato participou tamén na entrega dos diplomas dos 17 obradoiros de fisioterapia preventiva realizados en toda Galicia, unha experiencia na que tomaron parte máis de 180 traballadoras do mar e que tiña como principal finalidade evitar posibles accidentes e enfermidades mediante técnicas de prevención. O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, e o presidente do Club Náutico e Deportivo de Ribeira, Xosé Antonio Ventoso Mariño, asinaban un convenio de colaboración que permitirá a instalación dun novo pantalán nas instalacións desta última entidade. Con esa actuación, eu creo que ambas entidades nos vemos beneficiados. O Concello de Ribeira, porque carece de un espacio adecuado para o que podía ser o atraque ou embarque de instalacións ou embarcacións, de pasaxeiros tipo catamarán e outras que veñen prestando servicio pola ría e que ademais pois de contar con ese punto de atraque pois vai a poder contar tamén ca colaboración do náutico nas súas instalacións de un feito preferencial. Dende o náutico ribeirense destacaron a importancia deste acordo e a rápida resposta por parte do Concello, contribuindo a mellorar e potenciar o turismo náutico na localidade, xa que o novo pantalán permitirá, entre outros aspectos, o atraque nas instalacións de embarcacións de maior calado. Este é un segundo resultado, é dicir, nós entendemos o que o Axuntamento quer, potenciar o turismo náutico, ter un lugar específico donde podan atracar os catamaráns separados do porto pesquero e a nós, obviamente, tamén nos interesa porque esas infraestructuras tamén podrían ser usadas polos socios visitantes do club. Me parece, polo tanto, que este tipo de actuacións son as que permiten albiscar que no futuro será imprescindible continuar traballando xuntos para mellorar aos poucos. Así que nós, desde logo, ao alcalde especialmente, témolle que agradecer a súa sensibilidade cos temas do mar, sin discusión, e desde logo a colaboración desinteresada que está facendo co Club Náutico, desde o meu punto de vista é impagable e quero reconocerlo aquí claramente. A actuación terá un custe de máis de 13.000 euros que o Concello ribeirense decidiu incluir nas subvencións con cargo ao Grupo de Acción Costeira número 5.
O Concello de Ribeira informou do remate da pasarela de madeira destinada a unir a praia de Catía coa praia do Castro. Os usuarios xa poden disfrutar desta nova infraestrutura que ven a supoñer outra vía de comunicación máis entre as parroquias de Aguiño e Castiñeiras e que de seguro será moi frecuentada no verán. A maioría dos traballos foron realizados polo Obradoiro de Emprego Taume. Está pendente da colocación neste entorno de algúns elementos adicionais de mobiliario urbano, como é o caso de bancos ou algún panel indicativo da existencia dun aparcabicis, tamén feito de madeira, que foi situado ali nas pasadas semanas. Agora estáse a proceder tamén á construción dunha segunda pasarela dende o areal da Catía en dirección ao Carreiro, que terá 175 metros de longo e estará realizado no mesmo material, madeira tratada, que fora adquirida despois do pertinente concurso público á empresa comercial Mallo Area, SL. Neste primeiro obradoiro de cociña que presentou hoxe o Concello de Rianxo, traballarase con peixe fresco da lonxa, moluscos e algas. Produtos todos da nosa ría que serán elaborados de xeitos moi diversos, desde as formas máis tradicionais ata as máis vanguardistas co obxectivo de exaltar a gastronomía arousá. Da man de Miguel Mosteiro coñeceremos novas técnicas para espremer o mellor sabor do mar, investindo pouco tempo e pouco orzamento. Ese sabor do mar que ven deses produtos pescado co agarimo e co traballo duro que fai a nosa pesca artesanal, os moitos mariñeiros que se dedican a isto en Rianxo, pois que poidamos ter acceso a este produto. Estou seguro de que haberá sorpresas, que a xente lle parece que con algún dos produtos que ali está que é difícil conseguir un plato que saiba ben, digamos, a aposta é que acudan, e que vexan e que o saboreen connosco. O Grupo de Acción Costeira da Ría de Arousa ten o obxectivo de dinamizar o consumo de produtos locais e promocionar os nosos peixes e mariscos, polo que este show cooking mariñeiro conta co seu apoio. Para nós moi importante que haxa ese apoio. Rianxo evidentemente sabe a mar, cheira a mar, vive do mar. É moi importante tamén que accedamos, grazas tamén á colaboración delas e da propia cofradía de pescadores, que poidamos acceder a determinados proxectos ou actuacións que por si sós o propio Concello non tería acceso. A xerente do GAC número 5 aproveitou para valorar o traballo desenvolvido por este programa europeo. No pasado ano 2013 executáronse con orzamentos da Consellería do Mar 46 proxectos dos 91 presentados por empresas, cooperativas ou autónomos vinculados ao mundo da pesca. Este impulso repercute directamente na creación de postos de traballo. O máis importante da realización destes proxectos é a xeneración de emprego. Xeneramos casi uns 80 postos de traballo e os 50 deles son para mulleres. Sabedes que o FEP marca como eixo prioritario a promoción da igualdade. Por outro lado, tamén temos que ter en conta a consolidación de emprego. Se consolidaron 87 empregos. Iso quere dicir que empresas que o mellor non podían manter a súa plantilla ao longo de todo o ano, pois agora poden mantela por a creación dunha nova liña de traballo en esas empresas gracias a proxectos realizados no GAP. Neste 2014 xa hai 22 proxectos aprobados, os que se lle destinarán preto de 300.000 euros de subvención. Entre eles hai 18 produtivos, que son aqueles que xeran riqueza e emprego no territorio. Desde o Concello rianxeiro animan a solicitar estas axudas para levar a cabo proxectos orientados a fomentar e impulsar a diversificación económica destas zonas de pesca a través de actividades turísticas, medioambientais ou comerciais. Benvidos son e realmente necesarios tamén, especialmente nestes momentos de crisis na que o sector da pesca, do marisqueo, especialmente en Rianxo, están pasando por un momento moi difícil, e tamén o sector da acuicultura. Por lo tanto, todos estes proxectos que se mencionaron anteriormente son moi positivos. Positivos especialmente porque os produtivos crean riqueza e crean emprego. O Centro Galego de Vela enche o seu verán de actividades. A élite da vela xuvenil nacional darase cita nas instalacións arousás para asistir ás concentracións das clases Optimist, Láser e 420, que se celebrarán en xullo e agosto. Durante eses meses tamén pasarán adestradores e regatistas do equipo olímpico español para compartir a súa experiencia cos novos deportistas. Y creo que es la forma de llegar ahí arriba, ¿no? Tener una buena base, trabajar desde cero en casa, que siempre se trabaja bien, las condiciones las tenemos, el centro, los técnicos,
técnicos, así que creo que hai que seguir por este camino. Como novidade, o centro tamén buscará captar os máis novos para o deporte da vela. Por iso organizará 2 campamentos náuticos para rapaces de entre 10 e 16 anos, baixo a supervisión de monitores da Federación Galega de Vela. Como es el primer año, todavía va un poquito lento, pero esperamos cubrir las plazas necesarias para que se celebre. El de agosto ya tenemos muy buena inscripción, con lo cual no creo que haya ningún problema para celebrarse. A presentación asistiron tamén a concelleira de Deportes de Vilagarcía, Elena Suárez, a deputada Begoña Estevez e o secretario xeral para o deporte. Xosé Ramón Letelasa celebrou as actividades programadas polo centro. Como decía Alberto, una vida corta pero muy intensa, 5º año de funcionamiento, pues yo creo que es una auténtica factoría y fábrica de enormes deportistas. Durante os campamentos, ademais da navegación diaria e explicacións en terra, os rapaces realizarán actividades como surf, sendeirismo ou pádel. O prazo de inscripción continúa aberto. Este próximo domingo disputarase a segunda edición do Triatlón Concello de Ribeira. A proba, que será puntuable para o Campeonato de España da especialidade, contará coa participación duns 200 atletas, dos cales 137 participarán nas probas absolutas, tanto masculina como feminina. A cita dará inicio ás 9 da mañá en Coroso. Constará de 1500 metros de natación, que se fará na playa do Coroso, 40 kilómetros de bicicleta, de carreira en bicicleta, que será nun circuito que temos, un circuito que irá desde o Coroso hasta Castiñeiras, hasta o Porto de Castiñeiras. Son 10 kilómetros e que daremos 4 voltas, e despois rematará con 10 kilómetros de carreira a pé polo Paseo do Malecón. Posteriormente, ás 12 do mediodía, está prevista a proba popular mini sprint, de distancias máis reducidas, con percorridos de 300 metros a nado, 10 kilómetros en bicicleta e 2.500 metros de carreira a pé. Será unha proba que, digamos, onde o segmento de natación serán 300 metros, no mesmo sitio que a outra, ou sea, na playa do Coroso. Logo farán 10 kilómetros en bicicleta, que será hasta a estación do Coroso, a estación de autobuses 2 voltas, e rematarán con 2.500 metros de carreira a pé polo paseo de Coroso. Dende a organización da proba destacouse tamén o alto nivel dos deportistas participantes, entre os cales destacan Diego Paz, Brais Canosa ou Marta Barbeito. Por parte da Federación Galega de Triatlón, pois nada, moi orgullosos de facer este clasificatorio aquí en Ribeira, precisamente porque o ano pasado, con moito menos tempo de antelación para facer a proba e demais, saiu unha proba moi ben organizada. Bueno, decir que este clasificatorio Campeonato de España é o único de Madrid para arriba, por decir de alguna maneira, é dicir, de norte e noroeste é o único que hai, e por iso veñen deportistas de varias comunidades autónomas cercanas e alguna bastante máis lonxana, ¿no? Como moi ben decía Prada, o nivel deportivo é moi importante, e as 20 prazas masculinas e femeninas que se xogan o próximo domingo para o Campeonato de España élite absoluto, que vai a ter lugar en setembro próximo, pois son moi caras e a xente se move, e ademais sabe que en Galicia, debido ao alto nivel deportivo que temos, pois as clasificacións non son sinxelas ni moito menos, sino que hai que sudalas, non? Bueno, eu destacaría entre os deportistas de nivel e que van a estar nos primeiros postos, pois a Diego Paz, a Brais Canosa, Marta Barbeito. Son deportistas que algúns deles xa foi internacional, defendendo incluso os cores da selección española, e que teñen un futuro, son xóvenes, todos menores de 24 anos, e teñen un futuro por diante moi interesante, e forman parte dese plantel de triatletas galegos de alto nivel, ¿no? Dende o Concello ribeirense destacouse tamén o alto nivel desta proba, que por segundo ano consecutivo se desenvolve na localidade.
Neste sentido, o edil de Deportes, Juan Luis Martínez, aproveitou tamén a ocasión para pedir desculpas á veciñanza polos trastornos que o desenvolvemento da proba traerá consigo, xa que se procederá a algún que outro corte de tráfico. Pedir a comprensión de toda a cidadanía. Esta proba que se realiza na mañán do domingo, pois sufriremosla todos pois cos cortes de tráfico pertinentes, pero bueno, que coido que con este adianto da proba respecto do ano anterior, unha hora, o ano pasado saleuse ás 10, este ano ás 9, pois minimizará estes trasegos que suelen producirse polos cortes de tráfico, e o que si vos pediría é que Ribeira se volcara ca proba e animara nas rúas aos máis de 200 deportistas que participarán tanto na masculina, na femenina, como na de mini sprint. A proba está coorganizada pola Federación Galega de Triatlón e ademais contase co patrocinio da Deputación da Coruña, a Secretaría Xeral para o Deporte e outras empresas da localidade.